Lonxe de calmar os ánimos o tempo que pasou entre que estalara a crise do cuatripartito o 31 de outubro e a reunión da Comisión de Seguimento do Pacto do pasado venres só contribuíu a agravar os problemas. E eu creo que se equivocaron na estrategia, non tomaron en serio a crise do 31 de outubro, nos tomaron o pelo totalmente, unha tomadura de pelo total, e pensaban que co paso do tempo, que o tempo cura todo, non? E que o tempo iba a solucionar esta situación e o tempo non cura todo. Segundo José Ramón Abal, o encontro do venres deixou intercambios desagradables entre os 4 socios de goberno. Si se nos está vacilando, si non se nos toma en serio, si vamos a unha reunión na Comisión de Seguimento na que, salimos brutalmente agredidos en que se nos acusa verbalmente, é dicir, que se nos acusa de cometer 50.000 tropelías e de que ahora se nos dice que Somos Cambados xa está en contra da cidade europea do viño polo gasto que se fai. Pouca solución hai, non? Tamén o Bloque Nacionalista Galego poderíamos aplicar o refrán de mar revolto, ganancia de pescadores, pois se nos presenta un documento no que non nos quedamos atónitos, non? Cando o representante comarcal do BNG nos presenta un documento para achicarnos as competencias de Cambados Pode. Tampouco ve suficiente a proposta de Fátima Abal de asumir máis peso na portavocía do goberno. No pacto segue figurando esta competencia compartida con Somos Cambados, que non renuncia a ela. Este pacto de goberno está vixente dende xuño do 2015. Se a toda agora non se cumpleu, é dicir, que garantías temos de que se poida cumplir no futuro? Non só que perdamos a confianza na alcaldesa, que agora, a verdade é que así, traballar así desta forma, realmente se fai complicado. E tampouco vamos a consentir que este último ano, o ano 2018, que estemos con tensións e batallas internas que desde logo que non van a axudar a nada. Ante esta escalada de tensión, a intención de Abal é non acudir ao novo encontro convocado para este venres para seguir revisando o pacto. Ademais, o edil deixa o seu futuro en mans da militancia de Cambados Pode. Está claro que agora teño que deixar que Cambados Pode decida, e eu estou a disposición do que eles me digan, pero así non podo continuar, está claro. É dicir, teño moi claro de que se non me toman en serio a un ano e medio das eleccións, menos en serio me van a tomar cando falten 6 meses para as eleccións. José Ramón Abal asegura que está disposto a renegociar o pacto de goberno, unha opción que, segundo explica, non aceptaron os seus socios do cuatripartito.